14 adegas ofrecen dende este venres os seus mellores viños na Festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas en Ribadumia. Como manda a tradición, o corte de cinta marcou o inicio oficial desta 53 edición. Os adegueiros participan na cita cunhas expectativas moi altas, tendo en conta ademais que o tempo e as temperaturas suaves convidan a que se acheguen milleiros de persoas. O tempo axúdanos, esperemos que sea un bo fin de semana, que a xente que se anime. Dan bo tempo para todo o fin de semana, entonces, bueno, esperamos que veña moita xente a probalo. Non fai frío, non fai calor, eso, queres que non, tamén se agradece para que a xente participe de estar aquí. Dende o Concello tamén destacan as altas expectativas para esta fin de semana na que Ribadumia se converte en parada obrigada para amantes do viño. Prevese un ambiente moi bonito, un ambiente moi interesante, e a verdade é que vir cos nenos, poder inaugurar esta festa é toda unha, é toda unha satisfacción, non? Dende as adegas, ademais, achéganse esta cita orgullosos do seu produto. Contannos que este ano ten unha moi boa calidade. Este ano é unha calidade estupenda, foi un viño que se pañou moi maduro, moi sano. Páñase maduriño, non sei, un momento de tal, tan en barril de madeira. O viño, como todos os anos, está buenísimo, ten unha flor estupenda e reja moi ben. Eu teño a oportunidade de comparar con outros adegueiros, e si que é moi boa. Opinión que xa compartían este venres os primeiros visitantes á carpa coa degustación das primeiras cuncas. O viño está espectacular, a verdade, é unha maravilla, o Barrantes é espectacular. A primeira cunca está moi bo, moi recomendable. Que sea mellor que a anterior, pero bueno, porque cada ano nos superamos, pero vamos ben. Muy bueno, muy rico. Como asturiano, la verdad es que gustame mucho. Bueno, salud. E po ano outra vez, Pero os ribadumienses, o desta fin de semana é máis que unha festa, para algún supón dar continuidade a unha tradición familiar que xa ven de vello. Xa viñan meus pais antes, miña nai era a que andaba con isto, foi a que empezou, a que lle deixaba o local para que fixeran a cata na casa, eso, e despois viñamos nós e seguimos con isto. No meu caso xa é unha cousa que veño dende xa fai moito tempo. Este mundo gústame, o meu é estar no medio da xente, pasalo ben, e vender o viño sobre todo, porque se vimos só pasalo ben, como que mal. E tamén para que esa tradición se manteña viva é fundamental que se incorpore a xente nova. Non é o primeiro ano que estamos no stand, entonces, bueno, imos a ver como vai a cousa, pero, bueno, o viño moi bo. É o primeiro ano que monto un stand. Bueno, xa levo vendendo viño na casa desde fai moitísimos anos, facendo viño, folla redonda. Este sábado terá lugar o día grande coa cata final do concurso, a investidura dos valedores e o xantar. Mañán quedaron eses 12 viños do que son a folla redonda e quedaron tamén eses 12 viños do que son as variedades autóctonas, non? Por lo tanto, mañán a mediodía, en torno ás 12 do mediodía, pois saberemos, se fará esa cata ante notario, e despois no xantar oficial, no que hai máis de 800 persoas, pois saberemos quenes son os gañadores, non? A cita complétase con actuacións musicais no cartel, os festicultores, a mecánica, a Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia e grandes orquestras como Olympus, América de Vigo, Capitol ou Panorama.